A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza inaugurou onte as Voces Silenciadas, o primeiro monumento en memoria das vítimas da ditadura franquista da comarca, deseñado polo artista Gonzalo Sarasquete. Ata o Confurco, lugar onde se celebrou esta homenaxe, achegáronse diversas autoridades, entre elas a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, quen explicou que hai que entender o monumento como algo pedagóxico. Este lugar ten que ser, eu creo, a partir de hoxe, un lugar que é de confluencia, un lugar pedagóxico para que esa memoria, que eu creo que sempre é bo recordar e ver o pasado como foi, para afianzarnos máis en ver a luz do futuro, en ver tamén e estar contentos do camiño que percorremos, en estar en valorar moitísimo a democracia que hoxe poseemos e que hai que correxila, que ten defectos, pero que debemos, creo que non a valoramos o suficiente. Dende a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica quiso lembrarse a situación de represión que vivían as mulleres durante a ditadura franquista. As mulleres que sufriron a violencia, moitas veces por ser filla de, nai de, compañeira de, outras veces por ideoloxía, ou por non someterse ao ideario que tiñan os fascistas de como debía de ser unha muller. Queremos visibilizar a loita desas mulleres que conseguiron sacar adiante as súas familias soportando a exclusión social. Tamén participou no acto a deputada provincial Ánxela Franco, que agradeceu o labor dos concellos e da Comisión para a realización deste monumento e apuntou ao medo e á ignorancia como responsables da memoria histórica. A memoria histórica padecémola todos, un Alzheimer ao que fomos inducidos como sociedade e como nación. Fomos inducidos a través de dúas grandes recetas médicas, o medo e a ignorancia. Polo tanto, hoxe aquí estamos tomándonos todos unha boa pílula contra esa tremenda enfermedade que nos destroza e que nos fai chorar cando nos vemos nun espello no que somos incapaces de recoñecernos. A partir de agora, o Confurco será un punto de encontro na memoria de todos aqueles que deron a vida pola liberdade e democracia.